Imagino que inicialmente así non era, non? Non, A casa de árbore sería máis pequena. A casa da árbore era unha casa pequeniña. Fomos a unha excursión a Asturias e meu pai veu unha cabana encima do árbol. E entón dixo, está bueno a facer eu. E, bueno, empezou sendo cabaña encima do árbol, pero claro, agora vai medrando e vamos ampliando, vamos facendo, e cando nos descuidemos, pois é unha casaza, pero inmensa. Pois vamos meter un ollo logo a ver como Bueno, está. mirade, non sei, que pola parte de atrás nos encontremos outro tanto de casa. Dende aquí ten boa pinta, non ten moito para fazer, parece. A verdade é que a entrada tela bastante disimulada. Sí. Ese camiño xa é de balastros, xa viñeron protestando porque o acceso é malo. Bueno, Houve os piores, a ver, aquí non- entraron camións. En canto veña o camión da maquinaria, xa vai decir estamos de coña. Tes unha propiedade enorme con rotonda no medio. Meu pai foi o que fixo a rotonda. Pois mira, estas piscinas, vale, chámanse piscinas desmontables. E son estruturas desmontables por temporada. Xa. Entón, creo que se nos olvida a moitos, non só a ti, que se son estruturas desmontables é porque no inverno Hai a que piscina desmontala. hai que desmontala. A ver, a piscina Paréceche? fixocheme moi ben, porque estou de baixa, doime moitísimo a espalda, e estiven facendo exercicio aí. Eu estou bastante fastidiada da espalda, entón moito non vou poder axudar porque non dou, o sea, é que non dou. Eu vi nunha obra que fixéstedes, que recubristedes todo con madeira, a piscina. Sí, xa sei cal me dis. Encántame. Pero non a tiñan no medio da leira, Claro, tiñan porque non na tiñan parte rotonda, de atrás, non? non tiñan rotonda, e a parte, a súa casiña era bastante máis pequena que a túa. A min o que me encanta é o que fai Carlos. E, bueno, en torno préstase pa eso. De todas formas, imos ver a casa, Vale. porque eu polas fotos a vin que traballo aí Sí. moito, e a piscina, vamos desmontala. Aquí o único problema que ten é que ou corta o árbol ese ou vais meter dentro da casa. Está en contacto coa parede da casa, eso cando chove escorre agua polo árbol abaixo, e a parte que lle fai sombra e seguido, vai ter máis humedade esa casa aí dentro que a outra cousa. Aquí pouco hai que facer, non fai falta vir ver a obra. Hai que recebar e pouco máis. E logo, por que non salpicamos? Xa que aquí hai bloque, o bloque non é salpicado. Claro, como que imos salpicar unha casa. El con tal de acabar, se eso que veña el solo xa e non vimos o resto. Salpique e listo. E este suelo que vas facer con ele? Que Carlos lle faga aí uns bancos e unhas sillas e unha mesa e listo. Este tampouco hai tanto que facer. Bueno, para recebar ainda son 20 metros. A verdade é que nós temos recebado cases impresionantes en 5 días. E logo Matías nesta obra que vai facer? Porque pintar non vexo que haya que pintar nada. Matías terá que fazer masa e ti recebar eu mirar a ver como vai o choio. Se Carlos non necesita moita axuda, que veña Matías con nós e que se poña a facer masa. E logo, a que te dedicas? Que dis que estás de baixa? Pois dedícome á cociña. Son Eres cociñeira. cociñeira? Sí. Punto ao teu favor, Sí. Os rapaces, vamos, se Encántalle. tes boa man pa cociña... Bueno, pois voulle facer algo de picar e de comer, que non van quedar con fame. É certo que este espazo sí que me chamou a atención. A nosa idea era de facer unha barbacoa, pero todo de madeira. Sí, E estou aí contigo. tamén me gustaría, no chao. Pero, se a madeira ven pa aquí, a madeira ven pa o mobiliario da zona de Lecer, a piscina, xa che digo que non. Xa non. Di que a piscina que non se fai, entón, pois, postos a escoller, pois terá que ser o chan. Estou mirando a árbore, que é a orixe de todo esta Sí, vosa construción, sí. e teremos que ir vela, non? Pois vamos. Que xusto é onde temos o ladrillo á vista. E a ver que se pode facer. Eu, todo o que me fagan, ben feito está. E ti dis que hai pouco que fazer? E logo? Pois aquí ainda hai outros metros, Pero é o que temos que facer. O miércoles está acabado. Sí. Se trae o lunes o material, está o. Bueno, pois que trae xa 2 ou 3 palés de morteiro. É litos di que non hai que facer, pero a casa ainda é grande. Hai máis recebo do que parece. O que sí que non hai que facer é os aleros, que, bueno, xa eso adelanta bastante, senón enredanos moito. Os quineros, dis que non hai, hai ali un no outro lado, aí, diante, ainda hai esquineros. Dimos a volta á casa e por detrás e tal, e a verdade é que sí, que hai paredes que recebar. Pero, bueno, non é nós que nos trae morteiro, é malo será que non pagamos. Bueno, pois veña. Bueno, pois a ver que di Rosa. E que ao final conservas o elemento principal, non? Que basaba a estrutura que é a árbore Sí. e o basamento de pedra, pero é que o resto é unha casa nova, a Sí, maiores. a verdade é que sí. Meu pai dedicábase a, bueno, a arreglar televisores, pero era manitas. Foi poñendo as vigas, el solo, foi poñendo as paredes de madeira, o tellado, todo o fixo el. Esa cabañiña inicial acabouse convertindo nunha casa de 2 plantas,
que ten un sollado perimetral que sabes que cho está levantando. Sí, E claro, as raíces dun Dámonos árbore... conta de que sí. Claro, sabes que tes un problema, non? sí, o que É pasa é que grave. para min a árbore é moi importante, porque é algo xa sentimental. Puxo o meu pai, foi como empezou, ca cabaña, que era unha ilusión de meu pai, era o carballo que el tiña aí principal, que foi o motivo da cabana. Entón, antes, collo a casa e cambio de sitio. O que está claro é que temos que recebar a casa porque esta fachada está en ladrillo, a posterior tamén, e a do outro lado Sí. igual. Entón, hai que recebar os traballos en madeira, que me parece estupendo que teñas esa sensibilidade. Claro. A parte que nós o traballamos moi ben co equipo de carpintería, A verdade é que sí. facerche unha zona de lecer, recoller un pouco, porque claro, cando as leiras son moi grandes e tes moito sitio, Veña a atrapalladas. moreas, non? É A verdad. moreaches cousas por todas partes. Eu creo que para 5 días temos bastante Claro, traballo. son poucos días para Claro. tanta cousa. Tamén me dixo que iban recebar todo o ladrillo, o bloque, que a verdade é que queda malísimo. Bueno, a casa vai mellorar moitísimo, eso é evidente. Pois eso, nós xa sabes, os 5 días a traballar duro e ti, se queres, pois a facer de comer. Claro que sí, que a me cociñar. gusta. Podedes pasar xa e douvos aí un... No, que de- doche un pouquiño, aquí pero non me de- parece mal que non probes. Non é por mal, de verdade, verdad. pero que, mira, eles xa están ali, xa acabaron de mirar todo, vou falar con eles, despois chámote. Bueno, Vale, vale. coa decisión. Veña. Gracias, moi amable. Gracias, hasta Chao, logo. Maripaz. Dixenlle a Rosa que viñera a tomar un bizcoito e unha magdalena que lle fixen con un café, e non houve maneira, que non, que marcho. E daquela que? Vas-te bañar na piscina ou sacámosla ou que facemos? Home, deixaremos, que ainda non acabou o brao. O que pasa é que o mellor hai que limpala. Hola. Non fai. Hola, Rosa, que? Que tal vistes o tema? Ben, o único que a piscina non lle mandache limpala. A Olito xa che digo eu que non pasa a semana sin bañarse un día na piscina. Limpala. O que ten é que quitala de aí. Xa llo dicen, Eu eh? penso que é mellor. Para min o día máis triste do verán é o día que hai que recoller as piscinas. Porque os da casa tamén as recollen. Entón non teño onde bañarme. Quería díxonos de panelar, bueno, porque viu outra obra que o fixemos, pero aquí hai abondo que facer para panelar unha piscina que aparte está colocada no pior sitio que podía estar. No medio e medio. A verdade é que eu non vía mal a piscina aí no medio, Falle como unha rotonda aí na casa que se tiras un pouco de freno mau ao coche ainda fai uns daros. E aparte que hai moito traballo en madeira. Bueno, madeira non sei o que queres facer, o que estaría ben era facer yo recercaos as ventanas, e non sei se queres facer algunha mesa aí ou... Sí, perfecto, os marcos das ventás, pero quería facerlle un chan en madeira, porque aparte ela é un rollo tamén moi sentimental, porque seu pai empezou pois, unha cabañiña ao lado da árbore, entón a madeira pois, quere que sea un elemento pois, principal. Pois dixo aí Rosa de facer unha soleira de madeira, pois nada, que a faga Carlos que xa non é a primeira que vai. É que eu xa non entendo como carallo fixeron a casa encima da árbore. Bueno, porque empezou sendo a parte de pedra, despois a subiu... A pedra remataron xa contra a árbore. Menos mal que a árbore xa debía ser así grande, se non bate a casa. A ver, a árbore é preciosa, é un entorno maravilloso, pero ese non é o noso problema e nós non o imos a resolver. Nós vimos rematar o que está sin acabar. Que mande masa, que mande mortero e fazer formigoneiras todo o día e volvernos estar un par de cabeza. Non sabedes un dato. É cociñeira. Ai, daquela... O que faltaba. Daquela queredes vir aínda que a pista sea mala, non? O que faltaba xa. Aínda que teñades que traer a maquinaria dali do cruce, non? Bueno, pois por nós, para diante, e listo.